Estamos para presentar a campaña deste ano do 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia Machista, un día que debemos celebrar todos o máximo que poidamos e implicarnos todos o máximo que poidamos. Sobre todo os homes, que parece que ás veces isto nos colle máis de refilón. Eu creo que a nosa implicación ten que ser máxima este día e durante todos os días do ano, non? A violencia machista non só é moitas veces que pensamos que só é pegar, moitas veces a violencia son outras cousas, está moi ben explicado na nosa campaña, non? É dicir, é agredir, é insultar, é desvalorizar, é ignorar, é humillar, son múltiples formas de violencia, non só nos podemos quedar coa idea de que a violencia, digamos, é pegar. E en eso temos que implicarnos toda a sociedade, temos que implicarnos todos os homes, todas as mulleres, e debemos, ademais, concienciar tamén xa os máis xóvenes. E para iso estuvemos facendo unha campaña nos colexios de Arcade e de Soutomaior para que xa os rapaces desde xóvenes se conciencien e que isto ten que ser unha labor de todos e de todas para que nun futuro o máis próximo posible non teñamos que facer este tipo de campañas e con iso estemos, digamos, salvando moitas vidas e salvando moitas conciencias e moitas formas de actuar de moita xente. Bueno, pois como ben decía Agustín Reguera, este ano a campaña municipal do 25 de novembro, Día Internacional en contra da Violencia Machista, pretendemos facer unha campaña cunha mensaxe contundente que nos implica a todos e a todas, homes e mulleres, para a loita en contra esta lacra da nosa sociedade. A campaña Non os xustifiques. Esta campaña o que pretende axudar a cidadanía a poder identificar as distintas formas de violencia machista, que non simplemente é agresión física. Entón, poder axudar a identificalas para poder acabar con estas raíces tan profundas que temos de violencia na nosa sociedade e tamén do patriarcado. Con esta campaña o que pretendemos é axudar a cidadanía a iso, non? Entonces, vamos a facer unha campaña para visibilizar, como dicía Agustín, todas estas formas de violencia que a veces non sabemos que as hai. E o que queremos decir é que basta xa de minimizar o problema, basta xa de ridiculizar o machismo, basta xa de decir que morren, porque non morren, son asesinadas, basta xa de decir que as mulleres non denuncian, porque si denuncian, o que pasa que a veces os medios poñenlles moitas trabas para poder chegar a bo porto. Entonces, o que vamos a implicar a toda a cidadanía de Soutomaior, visibilizando todas estas formas de violencia a nivel da calle, e a nivel de todo o comercio, que nos vai a botar unha man para que sea máis visible nas institucións públicas nosas, e poder así chegar ao máis profundo deste problema. No día 25 de novembro, aparte de ler o manifesto que sempre facemos en contra da violencia machista, no que todos estamos implicados, pois tamén se vai a dar un concerto a última hora da tarde aquí no Multiusos, para luchar en contra das formas de violencia machista. Así que a nosa campaña vai dirixida un pouco nesa liña de decir que non o xustifiques, que te impliques, que aprendas e que distingas que non nos xustifiquemos, que estamos todos a prol deste gran problema que hai na nosa sociedade. Así que invitamos a todos a poder participar desta campaña e contamos con todos vós para poder chegar ao máis profundo deste problema e acabar con esta lacra social.